Reaccionando Ando, parte 3. Análise do telexornal de mediodía da TVG do día 25 de setembro. Día no que miles e miles de docentes se manifestaban polas rúas de Compostela reclamando os seus dereitos. Vai desde aquí tamén o meu máis sincero agradecemento á persoa que me recomendou facer un Reaccionando Ando do telexornal da TVG. Espero, polo meu ben, pero tamén polo ben da persoa que mo recomendou, que a noticia sobre a manifestación e a folga dos docentes sexa unha das primeiras que traten. Imos aló. Meu amigo, 45 minutos de telexornal ou de manipulación, depende de como se mire. Imos cos titulares. Algo debería aparecer en titulares da manifestación dos docentes, algo. Miles de persoas en Compostela. Titular. Eu penso que nos titulares, vamos, a ver. Xa acabaron os titulares. Saúdos, boas tardes. Primeira decepción. Primeira noticia, 4 minutos sobre Pedro Sánchez e a corrupción que supostamente o rodea. Segunda noticia, de novo o PSOE e os seus problemas coas pulseiras antimaltrato. Terceira noticia, Comisións Obreiras e as pensións baixas de Galicia. Cuarta noticia, unha feira de emprego en Coruña. Quinta noticia, unha viaxe do Conselleiro de Traballo a Florida. Sexta noticia, sobre que van construir unha nave de produtos ecolóxicos ou algo así no porto de Coruña. Sexta noticia, Altri. Levo 15 minutos de telexornal, 15. Ninguna soa mención á folga e manifestación. Sétima noticia, os incendios e as axudas. Oitava noticia, ampliación da depuradora de Sada. Novena noticia, peche da investigación dunha liorta en Ribeira entre familias xitanas. Décima noticia, un dron sobrevoa o aeroporto de Dinamarca. Décimo primeira noticia, que va a meter a Sarkozy no cárcere. Décimo segunda noticia, sobre cantos cartos levamos no peto. Décimo terceira noticia, unha empresa de xa non sei onde que lle gañou unha demanda a Lacoste. Décimo cuarta noticia, detidos por tráfico de drogas. Espero que falen da manifestación e da folga, porque entón a persoa que me dixo que fixeron Reaccionando Ando sobre o telexornal é que a vou matar. Décimo quinta noticia, tamén sobre drogas, sobre un preso que lle tirou cocaína ou non sei que á policía. Decimos esta noticia, a cría de anguía europea en Pontevedra. É un escándalo. Decimos sétima noticia, agresión de arma branca en Carballo. Décimo novena noticia sobre unha estafa de alguén que vendía filtros de auga. Acabo de superar a media hora de telexornal. Quédanme 15 minutos para ver se falaron algo da folga e da manifestación. Estou a punto de romper algo. Noticia número 20. Aparece en Lugo unha furgoneta que roubaron non sei onde. 21ª noticia. Un accidente de tráfico en Lugo. Cuidado, que o accidente foi contra un centro escolar, estamos cerca. 22ª noticia. A ITV. 23ª noticia. Exposición en Vigo de coches de policía. 24ª noticia, empezan a falar do tempo, como está o tempo en Galicia, porque despois vai vir o rapado tempo contar o tempo. 25ª noticia, unha barea é igual, non sei que dunha balea. Non pode ser que non saíra nada, tío, non pode ser. A persoa que me dixo que vira o telexornal, por favor, que empece a correr. 25ª noticia, outra vez a compañía valenciana que lle ganou unha demanda a Lacoste, tío. Aquí está, espero imaxes da manifestación, da folga, de todo. Os datos oficiais, porén, rebaixan a incidencia a un 14,8% menor que a última folga nos centros educativos. Imaxes da manifestación, declaracións dos manifestantes, dos convocantes. No, tío, no.
No, tío, non pode ser. O sea, non pode ser Román outra vez o que fale. No, tío, no. O noso sistema educativo. E o facemos da man tamén dos outros sindicatos que asinaron o acordo. A montaxe das barracas do San Froilán Xa está. a provocar restricións A ver, toma polo que se prolongarán ata mediados